unha cita de Ludwig Feuerbach, que é un filósofo alemán, que di: a sensación é o órgano do absoluto. A porta da casa que se abre e nace un resplandor de lúa fría na pel ou o ollo da sombra a nos mirar no fondo dos cuartos, cando o silencio bate na fronte como unha aparición. A casa inteira ofrecida, aberta na súa mudez secreta, no seu instante de aura de cruz e gris, e os ángulos ocultos da luz milagre a descifrar, as mesas e as cadeiras que aínda non se ven, o realismo do perfil dos obxetos que se debuxan no pensamento, unha inexplicável ledicia intuída cando se abran as fiestras, un tremor custodiado no corpo, porque entra o corazón no ritmo dunha imaxe que nos recoñece, a lámpada profunda que avisaba nos soños, o revivir íntimo do espazo como única fonte que acontece. A porta da casa que se abre e ingresamos no extraño sentir da posesión, no volume abstracto da memoria, formas e texturas de todo o que regresa, a pátina interior da natureza, a materia desgastada polo tempo, a residencia que un día foi desexo, unha tonalidade imperceptível da melancolía e de súbito unha brisa imprevista no sangue. A porta da casa que se abre e brillan as molduras e as superficies aínda na penumbra, as paredes corpóreas que despregan a altura, os contrastes suavizados da existencia, estancias que delimitan o ámbito cego do mundo, o escenario insondável da vida e os rostros que xa non existen, a sensación enraizada do enigma, as borrosas feridas dun abandono, o preámbulo presente da morte antes de que a luz dos espellos nos aniquile.